Pois en plena actividade no Porto de Portosín falamos co presidente da Acerga, José Blanco, despois dunhas noticias publicadas sobre a situación da sardiña e a ameaza que tendes dende o cerco, no cerco, precisamente por esas restriccións que se fala dun veto de 15 anos, polo menos. Cal é a posición de Acerga, como vedes o asunto, porque hai un pouco de contradición entre distintas noticias? Bueno, a min este dos 15 anos a mí xa me parece unha salvajada, xa me parece unha cousa sin sentido. E isto que ven a dar un pouco é o que nós levamos dicindo desde a Acerga aí que empezamos. Por qué? Porque temos a octava B cerrada cando se lle dixo que iso había que facerlle tamén un paro, como aquí, como se dixo en Portugal, como se dixo aquí, e resulta que a octava B, a B, alá arriba, pois temos la aberta. Entón, que pasa? A sardiña non é como din que un estó non ten nada que ver con outro. Ao mellor o estó non afecta moito, pero sí que o desobo, cando hai o desobo as corrientes, levan de un lado para outro. A mostra tuvémosla cando foi o Casón ao fondo, que o petróleo que saleu aquí chegou a Francia. Bueno, pois o desobo de Francia tamén ven aquí. E o que non é normal é que se lle está dicindo aos biólogos, aos científicos, que cando se ve da sardiña, se hai que dar 2 meses de desobo, ou 3 meses de desobo, ou 4 meses de desobo, o que eles consideran que en eso sí que eu non me vou a meter, pois hai que dar todo, hai que dar a B lá arriba, aquí a C, a máis a Portugal a novena. Iso é o que teñen que facer porque xa se lle dixo, e non a queren vedar, e cando é o tempo de desobo. Despois, se hai que tomar outras medidas, pois se hai que parar de coller xouga, e levín pequeno, xouga, parrocha, pois se hai que parar de collera, pois haberá que parar de collera. O que non poden dicir, non nos poden dicir que está moi ben, que eu non digo que non estea ben a B de sardiñas, tamén estaba aquí a novena, pero os mariñeiros levábanos dicindo 3 anos, durante 3 anos antes, que había que tomar medidas, porque xa se fixaron. Que pasa? Cando se tomou ahora medidas, chegamos ao final, tocamos fondo. E se tocamos fondo, a solución non é cerrar un caladero, porque cerramos o caladero do Bocarte, por exemplo, pero cerrouse 4 anos, claro que se recupera en 4 anos. E aquí a sardiña, pois posiblemente faga falta, con este sistema que temos, 8 ou 10, pero o que non se pode dicir é que vamos cerrar un caladero por 15 anos. Eu penso que hai que ser un pouco máis responsable, e cando se quita unha noticia, hai que quitalo con algo de fundamento. Haberá que sentarse co sector, cousa que non se fixe hasta ahora, haberá que sentarse co sector. Que problemas ten a sardiña? Como se pode recuperar a sardiña? Porque cando non había biólogos a estudialo mal, os mariñeiros andaban a mal a sardiña, e xa se facían vedas, e xa se puxeron unhas liñas para deixar o desobo que non se tocara. Estou falando de máis de 50 anos e máis de 100 anos, Bueno, pois iso é o que pasa aquí, cada un, como o periódico aguanta todo o que se lle bote, pois cada un escribe o que quer. O sea que de novo, unha vez máis, o que reclamades é que se vos faga caso, porque vos sodes grandes observadores tamén. Vamos a ver, se nos fixera caso, cando foi que dixemos que había que tamén vedar no desobo a B, ao mellor non estábamos onde estábamos. Pero non quixeron, oye, eu xa sei que eu non sei tanto como os científicos ni como os biólogos, pero de mar levo toda a vida, levan meus pais, levan meus abuelos, e leva todo o mundo no mar. E fíxose, en tempo de meus abuelos, que tiña ahora 130 anos, xa vedaban a sardiña, xa había vedas de sardiña para recuperar a sardiña. Bueno, pois agora, como todo o mundo fala e todo o mundo sabe, pois chegamos a onde chegamos. Mira, José, o Supremo aprobou, tendes ganada a sentencia precisamente do reparto dos históricos, non? Que tanto peleachedes por ela. Que novedades hai sobre ese tema? Bueno, mira, moita xente fala que a xusticia que non é igual para todos. Eu considero que a xusticia, desde o momento que estes grandes capitalistas, esta xente que tanto roubou o país, pasou aos tribunales, incluído a Infante ou aquel, eu creo que hai xusticia. Eu creo que a xente moitas veces podemos, cando vamos á xusticia, podemos votar a favor ou podemos votar en contra, todo podese falar, é dentro do que há que respetar as sentencias, pero eu creo que xusticia en España temos. Que problema temos en España? Que o gobierno, cando lle toca a favor del, de puta madre, falando así, ahora ben, cando lle toca a favor dos outros unha sentencia, o gobierno pasa de todo, porque nós ganamos isto en 2013, e o gobierno nos chamou para dizer, bueno, teremos que facer algo, teremos que cambiar, porque se a justicia di que o reparto que non é xusto, bueno, pois seguimos igual, ainda estamos esperando para sentarse nunha mesa, e que temos que andar seguido nos tribunales. Para min é unha sinvergüencería cando é unha cousa política.
porque o do reparto, o de pedir mascotas, e todo iso é unha cousa política, un tema político. E parece mentira que teñanos tanta política, tanta xente a vivir da política, e con estas cousas que teñanos que ir aos tribunales para ir buscar a razón. Eso pareceme de vergonza por parte dos políticos. Tedes pensado facer algún tipo de actividade con respecto a temas, os problemas que vos atañen agora, que están, bueno, pues, facendo valoracións en distintos sectores da pesca, pero, lóxicamente, estes días o que máis nos preocupa é a noticia esta sardiña da veda, do veto de 15 anos. Hombre, vamos a ver, este viernes que ven hai unha reunión da sardiña en Portugal, estaremos ali tamén, a ver o que falan ali, os informes que son malos, xa se sabe que son malos a sardiña, pero eu penso que hai medidas para tomar, olles, si algunha medida porque a xente ten que vivir. Eu estou dicindo que hai que facer unha pesca responsable e sostenible, eu estou de acordo con eso, porque nós aquí na nosa autonomía se levamos 30 anos facendo, cousa que noutros sitios non. E por eso se nos castigou, por facer durante 30 anos uns cupos, que dar 3 días de ir ao mar, porque nós miramos agora, hai barcos de xerco que no mar ao domingo están no mar, sin embargo, Galicia para de viernes a lunes. Bueno, pois eu penso que fixemos un esfuerzo enorme, e non se nos compensou o esfuerzo que estivemos facendo por parte da administración, porque si fixera todo o mundo no mar, cando nós hai 30 anos empezamos a facer isto, entón o mar non estaba como estaba, e por facernos unha pesca responsable, por riba carjáronos a nós que foron os que menos peixe nos deron. Bueno, pois a ver se unha vez por todas se darán de conta que isto hai que cambiar, e hai que escoitar ao sector, porque nós non tiñamos problemas de sardiñas se se deixara pescar unha pesca responsable como estábamos facendo nós, porque con 7.000 kilos de sardiña que estábamos pescando diario non agotábamos o paladero, O que pasa que despois deixouse traer a 20.000, a 30.000, a 60.000, e aí é onde ven o problema, porque di, non, a sardiña non vou discutir se é a mesma, que se teño que discutir posiblemente sea toda igual, porque cambia a sardiña. A sardiña cambia polas temperaturas da agua e polo pasto que teña a sardiña. Por exemplo, esta nosa sardiña é diferente a todas, tanto a de Portugal como a do Golfo de Cádiz, como a da Otava B de Franco, sí, pero polo pasto, pero non é que a sardiña non veña facendo o mesmo recorrido, porque antes as sardiñas sempre empezábamos a collelas por riba, e despois tamén viñan de baixo, e nós estamos aquí no medio, que é onde se xuntan unhas corrientes, e entón, olha, traenos planto, hoxe non sei se vistes no período que salía que nós estamos no mismo paralelo do que está América, que país é. Bueno, ali un estado de América, estamos no mesmo, e temos as mesmas corrientes e a mesma temperatura. Bueno, pois, as corrientes é o que trae o planto, é o que trae a comida para os peixes, e os peixes venen que eles, e cambia o paladar, e cambia eses temas todos. Pero a sardiña de Francia recorre para aquí, e de Portugal recorre para arriba. Eso dixo eu, máis demostro eu aos científicos, a máis a quen queira vis falar con eso. Moi ben, José, pois moitas gracias de novo, sempre disposto pois a dar información sobre o cerco, sobre a situación do cerco, e estaremos moi pendientes pois do que fagades e das novas que teñamos tanto de Europa como da Consellería. Pois seguiremos traballando. Aí estamos. E gracias a vos.